tarde, non, nin un minuto chego tarde, pero bueno, como non vexo que aínda, como vexo que aínda non chegou ninguén, aínda non cheguín tan tarde. Ainda hai quen chega máis tarde que a min. Bueno, moi boa tarde, miña querida xantiña de polo mundo adiante, a ver quen me anda por aquí, porque sai un me gusta e non vexo aínda. Ai, ai, hola, hola. Que non sei que fixe, nunca sei que estou a facer, Dios mío, sempre fago mal de tocarlle así algún pitoco. A rechispa negra. Bueno, pois nada, que xa estamos aquí. Elvira Gándara, que tal? Beli Mariño, que deberen de ser das primeiras en darlle ao me gusta, porque, no, que xa hai 20 personas. Que tal, Margarita? Moi boa tarde. Marinieves Romero Leites, por que aparece o teu nombre en color verde marcado? Eu non sei se ti o sabes, pero que eu non o sei. Entonces, para min, como é algo novo, pois quería saber o porqué. Alguén sabe por que o nombre de Marinieves Romero Leites aparece en verde? Casi non chegas. Mira, Jesús, casi non chego cedo, porque tarde se cheguín. O sea, casi non chego cedo. Porque nin idea, dime Marinieves Romero. Pois eu tampouco, non sei, pois apareceme como se foras un destacado, unha persona destacada, hai unha fan número 1, supoño, algo, é que non sei, non teño ni idea. Pura dolo, estás como a min. Estou como a ti, como unha caldereta. Hola, Belén Vázquez, que tal? Pura dolo, boas. Hola, María Souto, Margarita. Xa lle dei ao me gusta, así me gusta, María Souto, así me gusta, que son de 72 persoas. Eu vou volo dicir por si vos non o sabedes. Son de 72 persoas e só hai 28 me gustas. Eu teño que excusar á xente que me di que me vedes da televisión, que se me vedes da televisión, pois me imagino que é máis complicado encontrar o pitoco de me gusta. Pero non creo que teades todas na televisión, Dios mío. Así que, por favor, dádelle ao me gusta. Afillada, por que retirastes o mensaje? Afillada, vin un mensaje teu, quise non ler e retirástelo. Por que o retiraches? Ou retiroucho alguén? Ten unha estrella ao lado. Pois non sei por qué, porque eu non teño... Non sei. Hola, Alicia Fariña, que tal? Moi boa tarde. Conchi Monge, moi boa tarde, moi boa tarde. Moi boas tardes, un like máis. Así me gusta, Xavier, porque senón ibache a poñer unha falta jueves que ven. Non pode ser. Por certo, ainda non empecín a ler o libro que me regalastes, porque non me dá a vida. Non me dá a vida, Dios mío. Hola, boas tardes, pregunto xa que se pode botar aos tirabeques, que teñen o mal do carballo. Cal é o mal do carballo? A min explícame, Teresa, a que lle chamas o mal do carballo, porque, non sei, ocúrreseme unha especie de oído ou de mildio polvoroso ou algo así, pero, pois, non sei. Hola, hola, xa estou aquí, Nusquiña, os rabanitos xa comenzan a ter boliña, pois tan pronto como teñan este tamaño xa os podes comer, se son dos redondos, se son dos alargados, tens que esperar que sean así, do tamaño dun dedo grande ou así, para poder comelos e xa empezar a disfrutar da... Por certo, Lucía, que me preocupa, non sei por qué, exageradamente me preocupa a min o estado do teu girasol, daquel que me fostes enseñando desde que era pequeniño, que ora non sei nada del, e cómeme a intriga. Por certo, se vos coma a intriga, vou vos a contar unha cousa que nunca vos contín. Vou vos a contar o meu estado civil e felizmente cansada. Estou cansadísima como unha mula. Veño de traballar da horta, pouco máis non chego ao directo, que a miña taza nova que me regalaron, que me regalou a miña querida Mar, que supoño que estará por aquí. Hola, Mar, hola a todas. Ves, como sí que está por aí, pois aquí. Que casi non chego, porque estuve na horta hasta ahora, hasta fai, non sei, debín de chegar aquí á casa ás 8 menos 6 minutos ou así. O sea, correndito, apurandito, para que vexades, estuve traballando na horta hasta a última hora. Fun á mañán a Padrón, non sei se haberá por aquí, retireino porque olvideime do puñado dos rabanitos. Vale, Lucía, pois nada, saludos desde Carballo, nos cos tomates con mildio. Pois sí, que lle podo facer? Mira, é moi normal
O sea, si hai aquí alguén que non teña os tomates con un pouquiño de mildio a estas alturas do ano, tendo unha primavera de mierda, de caca, como temos, todo mundo ten que ter mildio, así que hai que empezar a botarlle pois unha mansiña de algo do que lle botes, non sei que lle sueles botar, pero calquera cousa que lle frene as gafas nuevas, que va, o que pasa é que estas nas poño moito porque me fan unha marca aquí tremenda, pero como chegín ás 8 menos 5, teño ali as outras, espera. Cheguín da horta moi tarde, o sea, moi xusta, mentre collín a tablet, enchufín, puxen a cantar unha pouquiña agua e tal, doume as 8. Me dou tempo para nada. E as gafas non é que sean novas, é que non me gustan nada porque me fan aquí unha marca, así que xa vou coller outras. Estábamos falando do mildio nos tomates, vamos a ver. O mildio é unha enfermedade producida por un hongo que prolifera cando a humedade relativa ambiental supera os 80, polo menos, é o que temos pois prácticamente en toda España, non só aquí en Galicia, sino en toda España, sai unha lesma por aí. Espera, aí vou. A ver. Saludos desde Bueu, que mona, teño que mandar unha foto de girasol, aquí chove seguido, os tomates se choran, pois non sei onde está a lesma, Lucía Rosa, hola hermoso, vale, son contrín, gracias, ala, a dormir, Julio, a tomar unha siesta, que che vin moi cansado. Entonces Lucía avisoume de que había unha lesma e xa che mando a dormir, para que descanses un pouco. Ala. Gracias, Jesús, tamén por avisar. Bueno, pois eso, que o mildio é unha enfermedade producida por un hongo que prolifera con unha humedade alta no ambiente, ambiental, e cunha temperatura pois superior a das 8 grados, máis ou menos. Bueno, tamén lle gustan os entornos ácidos. En Galicia, bueno, en toda a franja cantábrica da península hai prácticamente a mesma pedra, pero aquí en Galicia abunda máis. O tipo de pedra que temos no terreno fai que o noso terreno sexa máis ácido, co cal as nosas augas son máis ácidas. E o fungo vai a proliferar moito, quero dicir que vai a estar genial nos nosos tomates. Se a temperatura fora axeitada, non habería tanta humedade ambiental, non habería estas noites de fresquíbiris, non facería como unha especie de bafo no ambiente, que fai como un calor, e habería menos mildio. Pero non nos queda outra que soportar o mildio. Entón, que podemos facer? Que podemos non, que temos que facer. Todo o mundo ten que botarlle algo aos tomates, aos pimentos, ás berenjenas, ás patatas, que están empezando agora a salir. Os dedos para arriba están escasos, é o que dixo eu. Aquí 83 personas a escoitar o aquel sin darlle o like. Non pode ser, porque isto non funciona así. Así que, xefa, ese dediño, por favor, eu non lle podo dar, tendes que dar vos. Bueno, que lle podemos botar aos tomates para poder sobrelevar o mildio da mellor maneira? Pois o mellor que se pode facer é pois usar cobre, se estades acostumbradas a usar cobre. Temos a opción de un sistema de cobre que é un pouquiño máis ecológico, que se chama caldo bordolés, ou bordelés, dame igual, como lle chamedes, que é unha mezcla de cobre con moi baixiña concentración dun 20% ou así, porque o outro que comprades, que non é apto para a agricultura ecológica, chamase oxicloruro de cobre, que está a un 50. Eso, pois, é moi alto. Pero, bueno, se estades acostumbrados, botádelo. Se non lle queredes botar tanta potencialidade de cobre para non envenenar a terra, pois podemos botarlle o caldo bordolés. E o caldo bordolés ten, creo que é un 20 ou un 25 de cobre, e outro tanto ou un pouquiño máis de cal apagada, ou cal húmeda, ou, bueno, ou cal hidratada. E este preparado
tanto un como outro o que vai a facer é que aínda que lle veña o mildio, que lle vai a vir porque vive no ambiente, non é algo que tal. Vamos a deixar que a planta sea capaz a sobrelevar mellor a enfermedade e que se sobrepoña a sí mesma, que sea capaz a seguir botando novas follas e tal. Tamén temos a opción de botarlle cousas que non sexan cobre. Bueno, o cobre non é que sea un químico, pero porque é unha sustancia natural que existe na naturaleza así, tal cual, e o cal tamén, pero temos a opción, por exemplo, de botarlle purín de cola de cabalo ou de cosión de cola de cabalo, pero que, bueno, a min non me gusta. Teño vos que facer un vídeo sobre a cola de cabalo. E se non tendes cola de cabalo ou non tendes como conseguila, que se pode comprar seca, supoño, a través de internet ou así, o malo que, cando a compra seca, nunca sabes o tempo que ten cortada e envasada, e ao mellor a capacidade que ten de axudarlle á planta é mínimamente nula, entón, mellor eu prefiero a fresca, pero, bueno, se non a tendes, que a podedes comprar. Tamén podedes comprar a cola de cabalo xa preparada en líquido, que eu nunca usín, porque eu teño na miña horta cola de cabalo. A cola de cabalo vai a facer a mesma función ou aínda con máis potencia que o cobre. Ca ventaja de que a cola de cabalo non tes que medila, non tes que pensar cando botala, podella botar sempre que che dé a gana. Outra opción sería, por exemplo, o purín de ortijas. Non de cosión, a min as de cosións perden moito do que queremos conseguir da planta, así que mellor purín, un fermentado que é moi fácil de facer. A ver, comunidade, a nadie le gusta trabajar gratis, acordados de dar al dedito. O que di Alicia Fariña, que teño que dar a razón, aparte de darlle as gracias, porque sempre está aí axudando, como outra moita xente, é que o sea, non é que eu estea traballando gratis, é que vos ao darlle ao dedo así vai a cobrar. Que conste que por darlle ao dedo non tendes que pagar nada, simplemente que como se chama? As estadísticas que fai YouTube, di, neste directo canta xente había? Pois había 200 personas, e canta xente lle dou o like? 20, non gustou este directo. E non lle enseñan a máis xente. Entón, é iso o que hai que facer. Que hai que dar o like, porque senón non... O directo a min non me cunde. Non é que vai a cobrar máis ni menos, nin que vos paguedes nada. Pero non me cunde a min. Cal é a variedade de cola de cabalo que se cultiva para facer o purín? Non vale calquera. A variedade que hai que cultivar, que non é que haba que cultivar, que antes había en Galicia, era moi abundante. Sabedes por onde abunda moitísimo? Pola parte de Cantabria, Asturias, Gijón, por aí, así, porque a deixan ser. Non hai tantos eucaliptos como na parte de aquí. Chámase, apuntade con bolígrafo, Equisetum arvense, con V. Equisetum, como sona, arvense. Porque o outro tipo de Equisetum como se chama, oriental, creo, Equisetum oriental ou Equisetum asiático, ese non vale para facer o purín. Ten que ser o Equisetum arvense, con V, que é o que teño na horta, que enseñín estes días, a verdade, enseñín en algún vídeo, ese. Ten que ser ese. Pero senón, o purín de ortijas. Non me digades que non hai estrujas por onde sondes vos, porque estrujas hainos por todos os lados. E pola beira dun río, senón, plantádelas na esquina dunha horta, da vosa horta, plantades un puñadiño de ortijas, que tamén ben, e vale vos pa moito da horta. O sea, non hai acolchado máis chulo e máis eficaz e máis eficiente que o de ortijas. Xa non digo bardana, consuelda, esas cousas que tamén deberíades de ter na horta. Pero, bueno, xa así é como hai que tratar o mildio. La gente lo pone nusca, non le des tantos remedios para la huerta. ¿Cómo? La gente non lo pone nusca, non le des tantos remedios. Non le pone. La gente non le dá like, non le des tantos remedios. Bueno, pero que a mí gustame axudar igual. Cando me canse de tal, deixo de facer directos, tamén xa estaría. Pero, bueno,
Los que no saben cómo se da al me gusta, al lado derecho de la pantalla, en la parte de arriba, hay 3 puntos, los tocas y se pone una mano así. Clicas na mano e xa está. Moitísimas gracias por me axudar. A min, hoxe, pásame neste directo, está raro, Nusca. Teño unha pena moi grande, porque están a pudrir os allos e as cebolas do inverno. A recoño, pero que os allos sí, pero as cebolas do inverno xa as tiñas que ter apañadas. Porque cando plantas as cebolas do inverno, plantástelas en outubro ou noviembre, pero xa as hai que quitar, a cebola non pode botar tanto tempo na terra, estanche pudrindo porque xa non son do seu tempo. Agora, xa tiñas que ter plantadas, pero aínda podes plantar, aínda hai por aí cebola a vender, tens que plantar o de recoller en agosto, pero unha cebola máis de 6 meses non bota na terra, ningún tipo de cebola, ningún. O sea, a cebola que plantastes no inverno, pudreche, tela que recoller, aproveita como podas, facendo unha empanada, facendo guisos, facendo tortillas, e planta xa o de plantar agora, que xa se podería haber plantado en marzo, abril, pero ahora en maio tamén podes plantar cebolo, porque ainda o encontras perfectamente a vender por aí. Así que tes que recoller, o sea, non é unha pena, Monse, hai que, cada cousa ten un ciclo de vida. As cebolas, se non as recolles, pois claro, poden pudrir. A nosotros nos nace ortiga en el patio, sin necesidade de plantarla. Iso é genial. O sea, non sei se sabes, lador, ou lador, non sei como se pronuncia, lador, creo, que a ortiga pódese comer. Nós podemos comer calquera tipo de ortiga, pódese comer. Lávala, daslle un pouquiño de fervor e despois pódela utilizar pois en tortillas ou en salteados, en sopas, en calquera comida, o sea, en calquera guiso. É che moi boa en calcio e en ferro. Así que, pois aínda están pequenas e podridas. As do verán xa as plantei. Monse, pero que estean pequenas non significa nada máis que o terreno non lle foi axeitado ou que non tuveron o abono suficiente ou que o terreno no que estuveron estuvo encharcado ou moi mollado moito tempo. Quero dicir con isto, Monse, que aínda que estean pequenas, o ciclo de vida de unha cebola é o que é. Todo máis 6 meses, pero estou che dicindo como todo máis. O sea, cando as cebolas agora do verán se poden plantar en marzo, sería moi primerizas, pero aínda se podería. Pero normalmente plántanse en abril ou en maio. Bueno, pois recóllense a finales de agosto. Maio, junio, julio, agosto. Son 4 meses. Se as plantastes en marzo, igualmente se van a recoller tamén pois a finales de agosto, mediados de agosto, dependendo como lle vaya. Pero en 5 meses as cebolas teñen que estar recollidas da terra, porque aínda que queden pequenas, pequenas se van a quedar, pero o tempo téñeno. O sea, esa cebola é como se pretendes que unha persona viva máis de 100 anos. Non pode ser, ou pode ser, pero, bueno, a duras penas. Pero normal é que unha cebola en 5 meses que a teñas que recoller. Ou en 4. Pero, bueno, en 5 meses ou 6. Ai, pois eu tampouco nas collín. Pois, Mari Carmen, se son as de inverno, dígoche que as recollas, que as vayas comendo, porque quedas sin elas. Chega un momento que son tan bellas que ou pudren, bueno, que pudra unha cebola tenme máis aspecto de que dúas, ou colleu unha enfermedad, ou un oidio, ou unha botritis, se tes botritis na horta, coidado, ou que están en un terreno que se encharca moito cando chove. Cando chove durante 2 ou 3 días ese terreno está moi mollado, pois non é o sitio das cebolas, nin dos puerros, nin dos allos. Son cousas que o que queremos comerlle son os bulbos e os bulbos están debaixo da terra. Se debaixo da terra se encharca ou se aguanta demasiado húmedo e mollado e como fangoso ou limoso, a ese bulbo non lle vai a ir ben. Entonces, pois nada, recolledeas. Po ano xa vos darei eu consellos de como plantar as cebolas e os allos e os puerros no inverno. Bueno, eu teño bancales e os bancales axudan moito porque non encharcan nunca encharcan agua, xa poden caer
chusos de punta e caer en capachos de agua que nos bancales non encharca nada. Vamos alá. Que lle podo facer a un manzano plantado este ano que colleu pulgón verde? Mira, non te preocupes, o sea, as caritas de... non sabía que había un emoti de pulgón verde. Que puñetero é, e que bonito puxestes aí cas floriñas color rosa e cos pulgóns verdes. Bueno, o que me sobran son as caritas chorando. Mira, Teyaki Duronaka, que difícil é de pronunciar o teu nombre, Pois vouche contar, mira, é o máis normal do mundo mundial ter en este tempo, en abril, maio, junio, ter pulgón nos frutales, pero sobre todo nos masanseiros, nos perales e nos cítricos, naranxos, limóns, pomelos, mandarinas. É moi normal. Por que? Porque, mira, eses árboles, sobre todo agora, xa non digo os de cuña, pero masán, pereiro e cítricos, están agora pois acabando de cuajar as súas flores. O árbol ten moita vitalidade porque está en pleno, o sea, nunca máis vai a ter tanta potencia o árbol de circulación de salvia no seu interior, porque está a tope de power, tratando de levar a bo fin a floración, o cuajado das flores para que acabe en fructificación e ser capaz de levar arriba todo o fruto que quere sacar adiante. E como teñen tanta potencia, están tan a tope de power, o que fan é botar brotes novos, brotiños novos. O sea, estou segurísimo 100% que tese os pulgóns nos brotes máis tiernos, máis novos da parte de arriba dos árboles. E isto é moi normal nos frutales porque os pulgóns viven con nós, o sea, viven aquí, non hai unha maneira de que digas quero evitar. Home, si, podes botar insecticida por toda a horta e despois cagarte en todo porque non che van a polinizar os árboles, porque os insecticidas matan indiscriminadamente polinizadores, abellas, abejorros, mariquitas, crisopas, mariposas, algún tipo de escarabajo que son moi bons para a polinización, incluso as formigas poden axudar a polinizar. Entonces, non queremos usar insecticidas, e o pulgón vaise instalar nos brotes máis tiernos porque a súa dentadura non é tan fuerte como para furar o cacho de árbol que ten madeira. Non é capaz porque a súa mandíbula non ten a potencia suficiente. Entón, que fai? Instálase nos brotes novos. Pero como son uns seres moi traballadores, tan seguido a ter fillos, o sea, a ter descendencia, non teñen fillos, poñen ovos. Poñen os ovos no mesmo sitio onde comen. Entonces, os brotes novos en 15 días ou na volta de 20 días podes ter unha población tan inmensa que che acaben cos brotes novos. E claro, ti estás preocupado porque o teu masanseiro é deste ano, claro, os brotes novos queres que vayan todos arriba. Non pasa nada. Mira, vouche dar un remedio. Cando acabe este directo vas a ir a mirar o vídeo que teño eu que se chama así, supoño que terás papel e boli para apuntar, non? Todo canto vou dicir, teredes todos, non? Papel e boli, para non ter que estar a repetir todo sempre, que eu non vos vou durar sempre, Bueno, pois o primeiro que vas a facer é ir a cortar os brotes, as puntiñas dos brotes máis tiernos, porque van a estar moi cuajados de pulgón. E eses non van para a composteira, nin para a vermicomposteira, nin se tiran no chan, porque os pulgóns adultos teñen alas e volven a ir para arriba. Entón, nunha bolsiña é a basura. E despois, cando acabe este directo, vasme a ir a mirar o meu vídeo que se chama Contra o pulgón xabrón. Pos así na lupa de YouTube, no buscador de YouTube, que é como unha lupa, clicas na lupa e deixache escribir. Entón, pos Nusca pulgón. Listo.
pos así, e xa che leva YouTube ao meu vídeo. Sempre que queirades encontrar un vídeo meu de algo, poñedes Nusca, máis o que queredes encontrar. Por exemplo, non sei, empanadillas, pois Nusca, empanadillas. Nusca, pimentos. Nusca, mildiu. Pois buscades así. E xa YouTube os leva. Preparas o xabón potásico e vas a botar xabón potásico. Si non tes xabón potásico porque hoxe é domingo, non che dá tempo a facelo, non eres capaz a tal, podes tratar de botarlle tamén, si tes vinagre blanco de limpieza, de disolver pois un par de cucharadiñas soperas en 1 litro de agua e botaslle, despois de quitar as puntas máis afectadas, botaslle a aguiña con vinagre. Pero non deixes de facer o xabón potásico, porque che vai a facer moita falta. Para todo na horta, para todo non, pero para moitas plagas destas que son pequeniñas, vai genial. E así evitámonos de botar insecticidas que van a matar a todos os nosos bichos. Podo facer un semilleiro de sempre vivas a estas datas? Sí que podes, porque mira, LJ García, a sempre viva ahora mismo xa debería de estar empezando a botar flores, empezando xa cos tallos florales a empezar a botar as floriñas. Pero é unha planta que, como é perenne, che pode quedar no sitio dun ano para outro, sempre cando non encharque moito, bueno, mira ora, sempre cando non encharque moito vai che quedar aí. Entonces, aínda que non lle dea tempo a empezar a botar flores, vanche a quedar as plantas. Así que sí, podes semillalas tranquilamente e en menos de 3 meses xa tes unhas plantas xeitosas e querendo botar tallo. Que pasa? Que en 3 meses poñémonos en maio, junio, julio. Pois aínda che poden botar flor, julio, agosto, setiembre, quero dicir, vas algo tarde, pero non é exageradamente tarde. Se me dixeras, se estuveramos en julio ou en agosto, pois diría, chome, gardar sementes para o ano que ven. Pero adelante, LJ García, dalle caña. Boas tardes, familia, desde Gran Canaria. Moi boa tarde, Manuela Romay. Os dedos, chicos e chicas, por favor, dándolle ao me gusta muchísimo, Ten razón cos bancales, non encharcan, pero teñen tamén seca a terra enseguida. Fátima, eso non é culpa do bancal, esa é culpa de quen encheu o bancal cunha terra cativa, porque vos vou explicar. Isto é algo que me pregunta moita xente e estaría interesante para facer para un vídeo. Ás veces dadesme ideas chulísimas para vídeos, pero, bueno, estou tendo problemas estes días, as que me seguides diariamente, pois falan portugués, gallego, sí, gallego. Bueno, pois eso, estou tendo problemas co meu editor de vídeos, non estou subindo moitos vídeos estes días, pero é por eso. Pero agradezo vos moito que ás veces me deades ideas de que facer, porque me parece interesantísimo e a min ao mellor non se me ocurriría facer un vídeo sobre isto, pero o que acaba de preguntar Fátima López, dime, porque isto é moi común, moi común, porque me dicides moitísima xente, está guai que me pregunte, porque así ao mellor mañá xa fago o vídeo, se me acordan. Dinos Fátima, ten razón, cos bancales non encharcan, pero tamén seca a terra enseguida. Por que seca a terra de Fátima enseguida ou a de outra xente que me di que seca a terra moi rápido? Bueno, pois iso pasa porque a terra non é da calidad que debería de ser. Mirade, a terra, para que unha terra aguante húmeda, aínda que lle dea o sol, home, non que estea sin regar 15 días, pero unha boa terra, con un bo substrato, que teña moito compost, o sea, que sea casi o 100% materia orgánica sacada da túa composteira, da túa vermicomposteira, e que esteas continuamente aplicándolle e botándolle materia orgánica viva, os microorganismos que teñen as composteiras e as vermicomposteiras axudan a que
a que a terra non se seque. Non se seque porque hai como miles de millóns de corpos de microorganismos que son os que manteñen a humedade na terra. Son os que consiguen facer como unha especie de filamentos que se chaman micorrizas. Por iso non se debería de andar moito a fosar na terra, non deberíamos de andar, porque é a maneira máis sana de manter a terra sana. O sea, é verdad que nos bancales regas e seca enseguida, na terra tamén. Si tes unha boa terra, un bo substrato con moita materia orgánica, orgánica significa que teña organismos vivos, incorporados, o sea, que sea compost feito por ti ou vermicompost, ou todo xunto, eso xa sería o idealazo. E que fajas todos os anos, rotación de cultivos, que non poñas sempre o mismo no mismo lado, porque hai plantas que desgastan moito a terra, porque necesitan moitísima alimentación. Entón, teñen unha actividade tan tremenda e tan grande como son as solanáceas, as curcubitáceas, e isto todo explico-vos o que é. Solanáceas, tomates, pimentos, berenjenas, patatas, curcubitáceas, sandías, melóns, pepinos, pepinillos, calabacíns, todo este tipo de plantas, dadevos conta que botan moitísimo fruto, e frutos enormes. O sea, hai tomateiras que botan kilos e kilos de tomates enormes. Os pimentos están seguidos, bota pimento, veña flores, veña máis flores, veña pimentos, veña... Todo eso non sale da nada. Ten que salir de unha boa terra. E se esa terra plantas un pimento, acabas de plantar un pimento e plantase xudías, acabas de plantar as xudías, sacas as xudías e plantas repollo. Hai que rotar, porque senón a terra desgástana. O sea, toda esa cantidad de produto que consigue facer unha planta non é magia. O sea, a magia témola que conseguir nós, aportándolle todo o que a planta necesita, pero a planta saca toda esa energía e transforma en frutos, saca da terra. Entón, se non facemos rotación de cultivos, desgastamos a terra, cansámola, agotámola. Esa terra queda carente de moitas sustancias que necesitan as plantas. Entón, para ter a terra sana, que non se seque, como dicía Fátima López, ou Fátima, non sei como era, Fátima López, que non se seque, que non se encharque, porque si temos un substrato bo feito de compost e vermicompost por nós, esa terra nin se vai a encharcar, nin se vai a secar, nin se vai a apelmasar, e queda unha terra fantástica. O sea, que o de que se encharquen o terreno ou que se seque moito é máis culpa nosa que do clima que fai. Entón, pois, eso, sigo... Los latinos somos todos los nacidos en países cuya lengua proviene del latín. Claro, sí, estou totalmente de acuerdo. Non só los sudamericanos. Eu tamén veño de lenguas latinas. O bancal ten que ser moi alto? Mira, Carla, depende. Boa tarde, Trini. Ten que ser moi alto? Depende do que queiras e depende do que busques. Si o que buscas é estética na horta, solo por estética, por ter todo como máis ordenado, porque che gusta ter as cousiñas como máis ordenadas, tanto visualmente como estéticamente, como porque che gusta, chegan os bancales estes que se fan así como de rasillón, non? Que son baixiños e tal. Chegaríache para ter ordenado, para ter a túa terriña e tal. Pero non son os bancales que buscan o que vos estou explicando de que a terra que teñan, o substrato que teñan, sea capaz de soportar verán e inverno calquera cultivo que sea dese tempo. A ver se me explico. Non vas a conseguir plantar solanáceas, o sea, tomates e pimentos en pleno inverno, porque, como o seu propio nombre indica, chámanse solanáceas. De que necesitan 7 horas de sol, 6 polo menos, diarias de sol directo, continuo. No inverno, pois non o vamos a ter, non? O sea, pero hai cultivos de inverno
que ao mellor non podes plantar na túa terra porque se encharca, porque se molla demasiado e porque lle pudrirían as raíces. Entón, se estás buscando un tipo de bancal que sea moito máis cómodo, bueno, porque os meus teñen algúns, pois ben 80 centímetros de alto, e outros un pouquiño máis baixos, pero bueno, dependendo para que, pois teño uns para unha cousa e outros para outra. Se estás buscando un tipo de bancal que che sea, aparte de cómodo, moito máis eficiente, moito máis productivo, que sea productivo todo o ano, para poder plantar cousas durante o inverno, tens que facer un bancal alto, de 50 centímetros para arriba, alto, o sea, ten que ser alto, que ningunha raíz de ningunha planta chegue a chegar a tocar no que é o chan, porque estes bancales que se fan así como de rasillón, que é de 20 centímetros ou de 30, é moi baixo. Entón, as plantas que plantas en eso están en contacto igual directo co resto do chan. Ti, ainda que levantes isto, a ti plantas aquí unha planta, vamos a mirar. Imaginadevos que este é o suelo da vosa horta, non? E aquí poñedes un bancal de 30 centímetros, que ten esta altura. E esta cuchara, imaginadevos que é unha planta de tomate. A planta de tomate vai xa ben os 20 centímetros e vai a estar sempre en contacto ca terra de abaixo. Se a terra de abaixo se encharca no inverno, esa raíz desa planta vai a estar en contacto, o sea, non evitas o que vos estou contando dos encharcamentos. Entón, pois, depende do que busques. Cando se poden sementar os amorotes? María, só os tiñas que ter sementados, porque, María, estou esperando pola túa resposta. Ti que tes semillas, compraste semillas de amorotes ou tes plantas de amorotes? Contéstame, María del Carmen Eiroa Pérez. Contéstame que estou pendiente para mirar. Ou que é o que tes, porque non sei que é o que tes. Nusca, cales son as plagas que se poden atopar nunha composteira? É dicir, que bichiños lle fan mal? Mira, Lucía, por norma general, porque senón sería unha... Pero mira, jústame como para un vídeo grande, ademais, porque hai moito que contar aquí, polo que nos pregunta Lucía. Calquera bicho, mira ben o que che dixo, calquera bicho que estea na composteira, non na vermicomposteira, estou falando da composteira, é bo, non sendo os ratos e as ratas. Pero, bueno, os ratos e as ratas, si os tes, sabín a resposta de María Carmen Eiroa, si o que tes... Ai, que quedo sin batería, Dios mío. Bueno, si o que tes son ratos na composteira, os ratos quédanse en un sitio e instálanse en un sitio se teñen dúas cousas, non se teñen unha ou outra, senón se teñen as dúas cousas, que é calor e alimento. Calor nunha composteira vai haber, porque a descomposición dos produtos que botamos, sobre todo dos produtos verdes, van a generar un calor para facer que é o que fai a descomposición da composteira. Entón, calor os ratos xa van a ter porque a descomposición cría calor. Agora, que van a comer os ratos nunha composteira se só botamos erva, cachos de cousas secas, algún cacho de tal? Que van a comer? O que non podemos botar na composteira? Que non podemos botar? Restos de comida, que moita xente pensa que se pode botar de todo a composteira. É moito ollo. Unha composteira non é un contenedor de basura no que a través do cal nos podemos desfacer de todo canto teñamos na casa. Non é así. Nin tampouco podemos botar plantas que estean enfermas. Dame igual o tipo de enfermedade que teñan. Unha planta enferma non a podes botar na composteira. Bueno, se tes conocimento de que pode superar ou non superar o proceso de compostaje, pero se non tes conocimento, ningunha planta enferma debería ir para a composteira, porque senón estás transportando os virus, as bacterias, os microorganismos malos ou dañinos para a composteira e despois valos a estar sementando na horta. Entón,
a pregunta é dicir, que bichiños lle fan mal á composteira? Nincúns. Pero justame a pregunta, Lucía, gracias a fillada, porque vou ter que facer un vídeo sobre eso, porque tamén non é a primeira vez que me preguntades. Esperademe un pouquiño, paso lista, porque quedo sin batería, teño que ir a buscar o enchufe da composteira. Deixo buscar a miña maravillosa parede que teño detrás. Ala, justouvos a parede, justouvos o intermedio. Deiximos un intermedio. Ahora teño un problema. Vamos a ver. Como enchufo isto para que... Así. Así xa se está cargando. Pero claro, agora ao darlle a volta... Vedesme do revés, así? Sí, non? Supoño que sí, claro. Vedesme do revés. Sí, claro, está todo ao revés. Ai, que desastre, Dios mío. A ver, pois veña. Sí, non, sí, do revés. Bueno. Arrechisco, porque teño o cable neste lado e non son capaz de aguantar a tablet co cable enchufado. Un desastre. Isto pásame por ir a mañán de paseo e non atender do que tiña que facer. E non carguín a chisma esta. Así, a ver se agora se aguanta aí. Pois non se me aguanta, teño que aguantala co dedo, me cago hasta na chispa negra. Vale, pois nada. Sí, estás haciendo el pino. Pon 2 vasos, sí, xa. Bueno, a ver, si se me aguanta así, xa nin lle toco, Estás máis guapa del derecho que del revés. Pois ti non me vistes ainda facer o pino, ben, la dor que demais, eu tamén gano moito do revés. E el cable en el medio, dos 2 vasos, sí, Alicia, pero bueno, é moita parafernaria agora poñerme a buscar 2 vasos que sean iguales. Pero ti tamén só fixestes, ou ocorreuse así agora de repente. Quero dicir, só tes feito os 2 vasos, non? Bueno, ai, que me cae, coño, espera, que me cae. Como hai que regar os frutales? Pois mira, Raquel, hasta agora non hai que regar os frutales, porque se eres do Rosal estes días estuvo chovendo, non? Arrechispa negra, non son capaz de aguantar a tablet, coño. Espera, a ver así. Este é un desastre. Isto é nada, teño que aguantar o camán. Pois nada, teño aquí as máis presas agora, aquí o aquel. Ya me pasou. Xa me imaginaba, moi ben, Alicia. Nusca, hai que ter tamén vida privada. Home, claro. Pero claro, hai que darse conta de que hai que, cando vas de paseo tamén tens que atender. Non me acordou de poñelo a cargar. Puño unha estaca, sí. Ai, a ver. Aí está. A ver se non me cae, Os pimentos do ano pasado... A ver, iba a contestar a Raquel. Como hai que regar os frutales? Mira, algo que comete un error moitísima xente. Non ves que agora teño aí a man e non podo dibujarche o frutal? Dios mío. Pero bueno, un error moi común de xente regando frutales é que onde ten o tronco, aí é onde botan a agua. Ese é un gravísimo error, porque os paus de frutales, o sea, o que é o frutal, non absorbe agua polo pau central, absorbe agua polas raíces. E diredes vos, é onde ten as raíces? Nas ten aí ao lado do pau? Non. Tendes vos que fijar na copa arriba. E do ancho que teña a copa ou o árbol, como mínimo, as raíces chegan a esa altura, o sea, chegan máis. Pero para que sepades por onde regar, haise que separar do tronco polo menos 30 centímetros en circunferencia, e regar o que é todo alrededor mirando a copa. O sea, todo eso
son raíces de árbol. E aí é onde hai que regar. Non pegado ao tronco, porque favorecedes que se críen hongos setas e cousas así arredor e podes pudrir o frutal por facer eso. Que comunidade máis graciosa temos neste canal, Dios mío. E non vamos a ter Lucía. Ainda estou esperando que nos contes un chiste, que ti tens que saber chistes, que és unha rapaza nova. Nusca tamén hai que ter... Sí, nós podemos darlle a volta ao móvil. Tamén era unha opción, Sabes que pasa, Beli? Que a xente que me está vendo na televisión ou se pon facendo pino puente no sofá, que me parece un pouco incómodo, porque me estou imaginando a xente facendo pino puente no sofá, ou tal, non é só o móvil. Hai xente que ten ordenador de mesa. Como lle das a volta ao ordenador de mesa? Sería incómodo. Alberto, déjalo del revés que le damos la vuelta al teléfono. Sí, tienes que comprar un pie. Eso tamén é verdad. Bueno, a ver se me botan os Reyes Magos. Porque, a ver, normalmente non se me olvida. A ver, as que estades sempre aquí nos directos, vos vedes que algunha vez me pase isto? Non me pasou nunca. Bueno, pois é logo, pois. Un día tamén o ten, como é, o lunes é dos zapateiros, como di miña nai, o lunes é dos zapateiros. A ver, os pimentos do ano pasado, se non se trasplantan, darán fruto? Pois claro que sí. María Dolores Mariño, sempre cando, mira, os pimentos, uns máis que outros, pero os pimentos están como predispostos genéticamente para durar varios anos. Hai pimentos que poden durar moitísimos anos, pois ao mellor 15 ou 20 anos, pero sin problema ningún, pero estes son máis ben os tipo guindilla, que teñen as guindillas máis pequeniñas e así. Pero hai que coidar no inverno, non poden quedar moito á intemperie, nin, bueno, pois hai que coidar, non poden quedar en terreno encharcado. Pero sí que che poden dar, sin trasplantalos. Telos que podar, porque as ramas que lle quedaron así como vellas, secas e tal, pódallas, e vai a empezar a rebrotar outra vez. Pero non te olvides que, aínda que estea plantado do ano pasado, non vais a pensar que non necesita fertilización. Necesita tanta ou máis que é un pimento que acabas de plantar. Así que o fertilizante que uses para os outros pimentos, botallo tamén ao teu pimento novo. O ideal sería humus de lombriz, disuelto unha pouca auga botado por riba. Ten unha curiosidade, e tamén ten brécoles, Trini, ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 brécoles, e despois de ter 7 brécoles ten unha curiosidade. En outubro del año pasado planté unos plantines de coliflor e ha crecido. Sí, pero de las coliflores nunca se supo. En outubro, noviembre, dixemos. Mira, Trini, de aí nunca va a salir nada. O que pasou ca flor da coliflor nunca se sabrá. Pero si cando eran pequeniñas hubo un gusano tronsador que foi a comerlle a cabeza a coliflor, o único que vai a facer a coliflor é botar follas, pero non flor, porque xa lle comeron. E a coliflor non rebrota arredor como algún tipo de repolo, que lle arrancas a cabeza e despois bota os xenos arredor. A coliflor non fai eso. Ou hai algún tipo de brécol que tamén é capaz, cando quitas o brécol, déixalo, e pois bota uns mini brécoles alrededor que ainda che poden dar tamén outra comida. Pero, bueno, o meu consello, Trini, querida Trini, é que arranques esas coliflores. Bueno, agora para a coliflor é moi temprano. Eu non plantaría coliflor aínda. Espera que pase o golpe fuerte de calor. E alá, a finales de julio ou agosto, xa podes plantar a coliflor po inverno, ou brécol, para ter despois para as navidades. Pero, bueno, unha coliflor ou un brécol tamén máis de 4 meses na terra, pois non fai nada, nada de nada. A ver que conto un día que é moi malo. Que animal se lle saca fotos aos... Que animal lle saca fotos aos peixes? O cabrón. É malísimo! Malísimo, Lucía, pero a mí son os que me gustan porque me fan gracia, porque hai outros chistes que queren ser graciosos e simpáticos e non o son. E estes que son tan malos, pois a min fanme gracia.
No, ten opción de girar a imagen, a miña televisión ten esa opción. Perdón, non pensé en los demás. A túa tele ten opción de girar? Di miña nai que guapísima estás. Ai, pois moitas gracias, María Souto. Estou guapísima do revés ou do dereito? Pregúntalle a túa nai. Ola, Nusca, podes aínda plantar fresas? Moitas gracias. Claro que sí, Luís, estamos no mes de plantar o que che dé a real gana, o que queiras. O problema é encontrarse a plantón de certas cousas, porque pode empezar a escasear. Pero neste mes aínda vas a encontrar perfectamente para plantar fresas, fresóns, fresas de todo tipo. Os tomates cherry pódense plantar en interior. O tomate é de exterior, pódelo plantar no interior e pódenos dicir si che vai ben, querido Adrián, pero no interior non é unha planta ornamental, é unha planta que necesita luz directa de sol. Entonces, non deberías plantala no interior, pero podela plantar nunha maceta e poñela nun balcón ou nunha terraza ou así, sí que podes. Ou nunha ventana que é como exterior, que ten un cachiño pequeno, así que ten unha balconada pequena, pois aí tamén poderías plantar tomates cherry. Pero, bueno, non é planta de interior, así que non che aconsello poñela no interior. Un biquiño, Adri. Nusca, algunha vez cultivaches edamame? Eu conseguía unhas plantas que non teño nin idea de como cuidalas. Edamame. Non sei o que é, non teño nin pajolar a idea, que ao mellor chamo llevo de outra maneira. Mirádeme por aí en internet, porque teño que ter unha man agarrando da tablet, cunha man sola non son capaz de mirar en Google. Con que outro nombre se conoce o edamame? Que non sei o que é. Podías falar da aplicación da cal na horta? Si, podo falar, Nieves, directamente, non lle botes. O sea, iso de botar cal na horta, en grandes rasgos, o cal é un produto para curar un problema que ten a terra. Pero se a túa terra non ten problema e lle aplicas cal, é como se eu non teño problemas do corazón, pero mira, como quero que me vaya ben o corazón, tomo as pastillas para o corazón que lle deron a meu veciño, que ten ataques cardíacos. Eu, para que non me den ataques cardíacos, tomo a medicina do corazón do meu veciño. Non pode ser, non podedes facer eso. O cal, botarlle cal á horta, hai outras formas de... Hai un bichoco, Celi, fuera. A dormir a siesta. Pois, gracias, Celi. Non lle botes cal á horta, a non ser que teñas que facer un tratamento porque tes a terra enferma por algún motivo. Aplicar cal a través, o sea, calcio a través do cal non ten sentido, non lle botes cal. Un día farei un vídeo sobre os tipos de cal, e ademais que a xente bota cal sin saber que tipo de cal necesita a súa horta. Pensan que todo cal é igual e non todo cal é igual. O sea, sereu a procedencia é a mesma do cal, ben da roca caliza, é da caliza. Sería, o cal agrícola sería roca caliza triturada. Despois, esa roca caliza someten a unhas temperaturas altísimas de máis de 1000 grados e fan como unha... queimana e transforman en outra cousa, transforman en cal viva. E hai quen lle bota cal viva á horta, o sea, queiman a horta, pero queimana de todo. E despois, esa cal viva, pódese facer cal morta con ela, humedecendo, o sea, ti botas de agua a cal queimada, e vai a facer unha reacción química, vai a criar un calor e despois formase a cal apagada. E esa, pois, pódese usar para algunhas cousas, non? Pero é que a xente non pregunta. Colle cal e botalle cal e listo. E que tipo de cal lle botastes? O que me deron? É que era? Ai, non sei o que me deron. Entón, por norma general, a terra non lle fai falta cal. Nusca, como anda o teu galo currás?
Xa se adaptou. Vai así non se adaptou, Lucía. Adaptouse hasta se sabe subir arriba das galiñas para facer cabalgamentos en riba das galiñas. Vai así non se adaptou. E máis xa lle dá a comida. Cando lle boto de comer ou así, xa, en vez de comer, el colle as cousiñas e chama por elas. Mirade, mirade o que teño aquí, mirade, mirade. E van as galiñas todas chuc, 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 a comer o que... Sí, sí, que se adaptou moi ben. Está moi guapo. E da mame dice miña filla que son vainas de fabas. Son parecidos aos chícharos, sí que sabes. Escoita, é un tipo de vaina máis parecida á soja, que só ten 2 ou 3 vainiñas, que é como a redondiña, verde, que é moi parecida á soja, que está moi rica, a verdad que está moi rica, xa sei cal é. É unha fava verde, xa sei, xa sei. Boas, un conselliño para que sobrevivan as plantas de albahaca. Evitar caracoles nos primeiros días cando a plantas, porque é moi chiquitina, que a poden comer, que non lle falte agua. E, sobre todo, cando empece a botar flores, tallos florales, fuera, catixeiriña seguido a quitarlle os tallos florales. Hasta lá a finales de agosto ou así, que xa podes deixar que se vaya, porque... Soja inmadura. Ves, Beli? Moitísimas gracias, Beli, pois é o que eu pensaba. As vainiñas de soja que só teñen como 3 ou 4 vainas. Riquísima, riquísima. Si a podes cultivar, riquísima, son vainas de soja. Perfecto, perfecto. Pois entón era o que eu pensaba. Que o viu nos dibuxos animados de Bluey. Soja inmadura. E la tierra de diatomeas, cal é a túa pregunta? Teyaki Duronaka. Cando preguntes algo, non o preguntes en varios mensajes, porque agora non vou a ver, non sei de que falas. Tes que facer na mesma pregunta, e la tierra de diatomeas es buena para non sei que, non sei cuánto, que se la quero echar a non sei que, porque senón non sei cal é a pregunta. Tierra de diatomeas. Non sei que me preguntas. Hola, buenas tardes e saludos. Hola, Juanpi. Juanpi Toduro. Dames unha vaina pequeña de soja verde, vale. O cal que teño, a cal é porque teño moito gusano rosquilla. Para chegar a matar o gusano rosquilla con cal, ten que ser con cal vivo, pero queimarías a horta inteira, o sea, donde botes non vai a quedar nada vivo, nin gusano rosquilla, nin miñocas, nin... O mellor que podes facer é deixar ese terreno tranquilo, esperar a que o gusano rosquilla se marche, que evolucione, que se vaya. Jopísima sempre. Bueno, túa nai é a miña preferida xa, María Souto. Dai un bico túa nai da miña parte. O sea que non me... O de botar cal para matar o gusano rosquilla pareceme como matar mosquitos a cañonazos. Extremo. Pareceme moi extremo eso. Para evitar o gusano rosquilla, o que tens que evitar é botar merda de cabalo, de vaca, de ovella, de calquera tipo de merda que non estea ben madurada. A caca ten que estar degradada, madurada ou compostada. Non se pode botar merda pura así, porque depois temos problemas de bicho rosquillo ou de outro tipo de escarabajos e de... Non se pode. Hola, Nusca, buenas tardes. ¿Por qué es tan difícil que se desarrollen los repollitos de Bruselas? Cuesta que sobrevivan los plantines. Estoy en Uruguay. Acá es otoño. Virginia, mira, en otoño puedes empezar a plantar los plantines, pero te voy a contar un secreto. Los plantines de coles de Bruselas tardan en dar por lo menos 7 meses o 8 y tienen un ciclo muy largo, casi anual, para que empiecen a dar. O sea, que puedes comerle incluso la verdura, porque ten así como unhas follas redondas que tamén se poden comer como verdura, pero tardan moito, Virginia, en empezar a dar. As coles de Bruselas tardan moito en dar. E a terra de diatomeas tampouco é boa para a terra, non? O sea, con que finalidade? Se me dis, teño unha finalidade, quero usar terra de diatomeas para tal cousa, pero a terra de diatomeas non é un fertilizante. Pode ser que lle aporte un pouco de cal, pode ser, pero hai outras formas de aportarlle cal
á terra sin dañar insectos, porque a terra de diatomeas deseca insectos e nós queremos unha terra viva. A terra de diatomeas botada na terra de cultivo é un asesinato, é como se fora un insecticida e vai a provocar unha morte masiva de un montón de insectos, bichos, pequenos ácaros. Se non tes un problema que tratar, a terra de diatomeas é o mismo que tomar unha pastilla do corazón que toma o meu veciño porque ten ataques cardíacos, tomala eu por si acaso. Non ten sentido ningún. Botarlle á terra cousas que non se debería. Bueno, pregunté unha duda a la radio, pero non salió, e lo intento ahora. Ana Belén, por favor, danos tempo, que na radio vamos lentas pero seguras, que agora xa vou empezar a contestar a todo. Me nacieron capuchinas voluntarias, involuntarias serían, entre las patatas y no sé si quitarlas o no. ¿Pueden acolchar el suelo o ahogar las plantas? ¿Qué hago? Ana Belén, a capuchina é excelente criando unha terra fantástica, porque debaixo da capuchina críanse moitos seres que viven ben debaixo da capuchina. En calquera momento podela arrancar. É moi fácil de arrancala. Sabín a foto que me mandaron da radio, quero que o sepas. O sea, que eu teño esa pregunta para contestar. Pero vai a chegar un momento que a capuchina vai a ser máis grande que a planta de patata. Eso non o podes permitir. En ese momento é cando tens que arrancar as capuchinas. Pero eu mentras, porque na foto vense máis pequeniñas que as patatas, deixarías estar. Porque mentras están, aportanlle cobertura ás patatas, o sea, que evitan que a intemperie lle dea de cheo, tanto a chuvia como o sol, como os rayos de sol, como o frío da noite. E en canto veses que empezan a ser un pouco máis grandes que as patatas, deberías de quitalas, pero é moi fácil quitar a capuchina da terra. Que sepas que se comen, non sei se o sabes, pero as súas flores e as súas follas máis tiernas son comestibles. A miña filla Carla, de 5 anos, fan número 1, miña! A miña fan número 1, con 5 anos! Eu quero a conocer. Plantamos melisa, manzanilla e fresas como plantas. Ti a manzanilla, faríamos ben? Ou nos recomendas de outra maneira? Melisa, manzanilla e fresas. Mira, se está moi xunto, a melisa vai a ocupar moito. A melisa é como unha especie de menta. Vai a reproducirse por rizoma. En pouco tempo, dun ano para outro, vai a ocupar un sitio moi importante. Ai, que bonito mensaje, Alicia Fariña. Se me foi a hora en un plis. A verdade que a min tamén, así que xa pasou a hora. Bueno, pois a manzanilla, a melisa vai a ir ocupando moito porque crece polas raíces, polo seu rizoma, e vai a expandirse moito. Está ben, pero ten en conta eso. A manzanilla necesita un espacio tan grande como un pimento morrón, porque despois, cando creza arriba, vai a expandir bastante as súas flores. Si tes as fresas moi achegadas á melisa e á manzanilla, vanlle a facer moita sombra. E as fresas necesitan luz de sol para ter as fresas ricas, rojas, sabrosas. Así que, mentras non medre todo moito, deixas estar. Pero, posiblemente, teñas que separar as fresas da manzanilla máis da melisa. A manzanilla e a melisa aínda se poden levar ben, porque a melisa vai a ir como un pouco máis baixa e a manzanilla vai a subir máis. Entón, aínda estaría ben. Bueno, pois nada, xentiña, a horiña xa pasou. A niña hoxe, Nusca, hoxe, ao rematar o directo, mandareiche fotos dos rabanitos. Pasa boa semana, vémonos o domingo. Miña madriña, mi madriña, moi ben, biquiños, Lucía, Puradolo, un biquiño, Ricardo Amoedo, graciñas, moitas gracias, Ricardo, por estar aí. Non lín ningunha pregunta túa, pero moitísimas gracias igualmente por estar aí. Que plantei, comeremos casi todos polo pé, de que pode ser? Tiña que ver como chorroeron. Pero bueno, feliz semana, Nusca, comunidade Nusca,
Tal, ahora, as que tiñades que che de corazoncitos e así, encántame o final dos directos porque me mandades uns mensajes super chulos. Mira o pitiño ese, hasta luego, hasta os xoves, pozo de sabiduría. Vou ter que escavar un pozo. Xavier, un biquiño moi grande. Espero poder empezar a ler o libro que me comprastes. E se non por nada, treino que deixar para as vacacións, que non sei cando van a ser as miñas vacacións. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, coidadevos moito, portadevos ben e sede moi felices. Prometo ter para a semana cargada a tablet. Se me doi esta man de estar a aguantar, Veña, biquiños, deica.